Ola, son Uxía Trincado de IES Lauro Olmo e vou vos mostrar diferentes tipos de plásticos. Como xa sabemos, hai tres grandes grupos diferenciados de plásticos: os termoplásticos, os termoestables e os elastómeros. E a continuación vou vos ensinar dous exemplos de cada un destes tres grupos. Dentro do grupo dos termoplásticos chamou a atención en específico dous obxectos. O primeiro é este, que é unha xeringa. Está formado por un material chamado polipropileno. Que ten de específico? Pois que é un material moi lixeiro, cunha estrutura cristalina como podedes ver, e que non se dana coa auga grazas á súa baixa absorción de humidade, o que nos permite reter líquidos. En segundo lugar, temos este cubo de Rubik, que é un polietileno de alta densidade, o que fai moi económico, moi sinxelo de procesar e de atopar, e grazas ás súas boas propiedades tanto físicas como químicas, etc., convírtese no plástico máis utilizado en todo o mundo. Dentro do grupo dos termoestables, escollín este enchufe, que é un fenol, e que se caracteriza por ter moi boas propiedades mecánicas. E tamén é moi útil porque ao ter tres cabezais permíteme cargar varios dispositivos á vez. E de seguido coas aminas escollín este dispositivo 4 teras que me serve para almacenaxe e que se caracteriza por ter puntos de fusión bastante baixos. Por que levo estas luvas postas? Este é o seguinte punto. Dentro dos plásticos elastómeros temos un caucho, en concreto son luvas de nitrilo. Son resistentes á perforación e moitos outros produtos químicos. E para finalizar temos as siliconas, que escollín este pucho de Telepizza que tamén me sirve como moedeiro, que é moi gracioso. É un material que resiste moi ben altas temperaturas e sobre todo é bastante flexible. E para rematar con todo isto, que agora xa de verdade xa me calo, espero que aprendeses un pouco máis sobre os plásticos e que nos volvamos a ver pronto.